Pasa o ano enteiro en silencio, discreto, colgado nos mercados ou descansando en sal. Pero cando chega o Nadal, o bacallau ergue a cabeza e volve reclamar o seu trono. Por moitas luces LED, mariscos ou sobremesas de deseño que haxa actualmente nas mesas galegas, o bacallau posto a remollo leva anos sendo ese sinal inequívoco de que chegou a noite boa. É o clásico entre os clásicos. E o máis sorprendente é que, lonxe de extinguirse, o bacallau cada vez gaña máis adeptos. Os máis puristas segueno preparando como manda a tradición, acompañado de coliflor ou de repolo no norte da provincia de Lugo, mantendo así a tradición do calendario de vixilias que durante séculos indicaba que este era o prato apropiado para a véspera de Nadal. O que nunca cambiará será ese aroma a bacallau nas cociñas galegas, ese que nos devolve por uns segundos as noiteboas da nosa infancia, porque o bacallau foi, e seguirá sendo cada 24 de decembro o rei das mesas galegas. E a como vai este ano o prezo do bacallau? Vos quisemos comprobalo, Alba, contanos. Si hoxe viñemos ata un comercio local dos de toda a vida onde o bacallau pois está a ser un dos produtos máis demandados este días, pero que como todo, Laura, que tal, moi bo día, estes días está a subir un chisquiño, non? Sí, a subida que tivo, foi subindo un pouquiño a pouco todo o ano, a verdad que a xente ven bastante alarmada pola subida do precio, pero unha vez que lle explicamos o corte do bacalao, como está afectando, pois vai máis tranquila e ve que non é a cousa para tanto. Por desgracia, moitos produtos da nosa mesa están subindo. Canto subiu aproximadamente o bacallau? Dicíasme que dependía un pouquiño do corte, non? Do corte do bacalao, sí. A mellor os lomos é verdad que subiron un pouquiño máis porque por si son un pouquiño unha parte do máis exclusiva, por decirlo de alguna cousa, do bacalao, entón pode subir un pouquiño máis o precio, pero as follas por enteiro poden estar alrededor dun euro e pico o kilo. Onde está a orixe desta subida? Que non está a chegar ás lonxas ou simplemente, pois, como todo vai encarecendo un pouquiño? Eu faloche da miña experiencia persoal. Eu escasez de produto non encontro. Si é verdad que vou pedindo a medida que, para ter un poquinho de almacén, no, deste produto, sobre todo para estas fechas, pero quero que a subida do mellor dos combustibles ou do precio da vida en general, máis que de escasez de produto. Que é o que máis está a demandar a xente para estes días? A ver, aí é onde entra a picaresca do vendedor, non? Hai cortes moi bons, como por exemplo son os cogotes, que cando o precio do bacalao por lomo sube un pouquiño e tal, os cogotes son unha variedade que pode facer un pouquiño o arreglo dos precios, que son estos trouciños que están por aquí. Normalmente de todo, porque collemos as follas, cortámolas ao gusto do consumidor, entonces tanto follas como lomos son o que máis se pide para estas festas. Unhas festas nas que non pode faltar, entón o bacallau é un dos produtos estrela, non? A ver, está moi ligado á cocina tradicional de Galicia, entonces é moi rendidor, ademais, este produto, porque unha vez que o desalas, aumenta o peso e ten 1000 variedades de poder cociñalo. Podes facelo con coliflor, con guiso, podes facer empanadas, podes facer moitísimas cousas, entonces, ademais de que é o que che digo, que está moi ligado á nosa tradición. Laure, por si acaso, levarémolo xa? Eu xa che diría como vendedora que sí, que o levase xa, pero sí, eu non teño aviso de ningún tipo de escasez, entonces, cando que irades, eso sí, acordadevos, hai que desalalo 2 días antes ou por si acaso. Pois moitas gracias, Laura, compañeiros, xa vedes, esta é a situación do bacallau, pois a escasos días das comidas e ceas do Nadal.